Ola María. Hola Marina. Que vas presentar a oh, Pois hoxe pues xa seguimos con Xurxo Souto. Xurxo Souto, eh? E con un libro que se chama Pangalaica. Pangalaica. Recortes poderosos. E durante a época do confinamento, Xurxo Souto recibiu a chamada de... Pois pues creo que era a directora, me parece que era. Si, sí, a directora de Nos Diario, e como claro, dos dos vos conta, quedou, os xornais quedaron, non hai axendas, non hai, non había actividades culturais. Bueno, a cuestión é que dixo, eh, como podemos encher eso? Entón eu le dicou a escribir artigos relacionados ca cultura, pero sobre todo, eu, polo que vin, eh, a verdade que maioritariamente son de música, que ao fin ao cabo é eh, o seu campo, non? Uh -huh. outros. Entón, o, neste libro que fai é recoller esses recortes poderosos, ese pangalaica, laica, sabes, que son artigos moi cortiños, pero que falan de cultura galega. De cultura galega musical. Sí, hai un pouco de todo, porque, por exemplo, eu que sei, así, a bote pronto, que se me ocurre que sai, pois pues Eh, Alexandre Fisterra, o inventor do futbolín, por exemplo, ou hai un está dedicado a él, mira, Castelado en Galway, hai cousas que... Vamos ver, cultura mira, galega, cultura moinosa, en pequenos artigos, efectivamente, recopilados artigos neste... Mira, por exemplo, me chamou unha atención neste. un, que eh, Jéssica a libreira, pois é unha libreira eh, de carnota que am, ela primeiro estivo embarcada nun buco oceanográfico, non? Entón, bueno, falache dela, son cousas así curiosas, non? E de personaxes, de, eh, eh, de personaxes atípicos, eh, pero, o, o, sí, atípicos, o que teñen sí, nalgúna cousa una, son atípicos, pero, bueno, que sí característica que todo especial, relacionado, todo ca, relacionado ca, ca, ca cultura, cultura, galega. ¿no? Bueno, pois... Pues... Entón, Pangalaica, pois Pangalaica, con xurso xouto, con imaxes, con artigos pequenos, e eh, que alguna, que outra sorpresa seguro que vamos eh, ter sí, sí, nestos, nestos pequenos relatos. Así que xa saben, ademais é un formato moi lixero, fácil de, de ler uh -huh. e de levar a calquer sitio. Pois unha boa idea, María.